O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, participou na gala de entrega dos 9º premios Este Leite, onde puxo en valor a calidade do sector primario galego e especialmente da leite como sinal de identidade de Galicia dentro e fora da comunidade. Rueda destacou que o sector lácteo é un dos grandes motores económicos e sociais de Galicia e cualificouno como un tesouro que hai que coidar, polo papel fundamental que xogan os gandeiros, a industria transformadora e todos os profesionais vinculados a esta actividade. Durante o acto, o presidente salientou que Galicia se consolidou como unha potencia leiteira de referencia internacional, situándose entre as 10 principais rexións produtoras da Unión Europea. Unha trayectoria que temos como mínimo que consolidar. E a mellor maneira de consolidalo é mandando esta mensaxe de Galicia calidade, que pon aí. Se nós nos creemos que temos cousas de moita calidade, será moito máis fácil que o crean fora tamén. E para creelo e para que sexa verdade hai que practicalo todos os días. Hai que darse conta de que a diferencia en mercados tan exixentes entre ter éxito ou deixar de telo e que outros sexan os que te sustituyan é seguir traballando así para que o que facemos sexa cada día mellor. E se algo nos identifica, hai máis cousas, pero se algo nos identifica aquí e sobre todo fora de aquí é a calidade do noso sector primario, a calidade do noso leite e a calidade de todo o que ven a partir do leite. A pesar do bo momento do sector, Rueda recoñeceu que o rural galego afronta retos importantes, como o relevo xeracional. Neste sentido, anunciou que a Xunta destinará alrededor de 24 millóns de euros en 2026 para fomentar a incorporación de xente nova ao campo e duplicará os fondos do programa de tutorización. Ademais, a Administración Autonómica reforzará ferramentas como o Banco de Explotacións para facilitar a continuidade das granxas e seguirá apoiando medidas de sanidade animal. O presidente tamén reclamou o mantemento dos fondos europeos destinados ao sector primario, advertindo da necesidade de garantir a súa competitividade para non quedar atrás. Os premios Este Leite recoñeceron nesta edición o traballo de 20 explotacións galegas en distintas categorías, incluindo produción extensiva, intensiva e ecolóxica.